No. Que non has tenido contacto, non has entablado contacto con ningún partido. No, non hemos establecido contacto con ningún partido, no. E a intención o está pensado hacerlo? Entendemos que de aquí ao día 16, ao día 15, evidentemente todavía hai 2 semanas e, por tanto, volvo a reiterar, todas as opcións son posibles neste momento, non? De diálogo, pacto, ou búsqueda de acordos para poder sacar adiante os proxectos desta cidade, non? Ten pensado inicialos ou espera que sea iniciativa por parte de vosotros? De momento vamos a esperar e esa decisión tamén, máis alá, se comunicará no seu momento. É dicir, de momento, eu creo que é un momento, as eleccións ainda foron fai 3 días, temos 2 semanas todavía por diante e eu creo que vou tamén neste caso que se produzca este impasse para poder levar a cabo e ver como se desenvolven as negociacións, non?